O escritor Jorge Fernández Durán presentou en Boiro a súa última novela, Carnívoras e Domésticas. O Espazo Novela acolleu o evento organizado pola Asociación Barbantia. Carnívoras e Domésticas é a última publicación do vigués Jorge Fernández Durán. Para presentala, acudiu ao Espazo Nobel de Boiro, un dos lugares referencia no Barbanza para este tipo de eventos. A obra é un conxunto de historias sobre a vida cotiá, segundo o propio autor, un libro de relatos que se instalan no xogo, na liberdade, nos reveses vitais e no melodrama. Non é un traballo denso, consta dunhas 100 páxinas, unha obra breve coa que Jorge Fernández pretende dar continuidade aos libros curtos. Parece que se ti fas un libro moi breve que non vale a pena, non se vai comprar, a xente non vai gastar 15 euros en un libro de 100 páxinas. E penso que non é así, que ao final é xogar con outros códigos, a xente que non entende que cada xénero literario ten os seus propios códigos e a súa propia forma de contar. Entón, falaba tamén hoxe sobre esta cuestión que se pregunta moito, non de bueno, xa escribiches relato breve, cando unha novela? Como, o relato breve non é o paso previo a unha novela, é un relato breve en sí. Un autor que leva o toque humorístico por bandeira, algo que souberon apreciar dende a propia editorial Cuarto de Inverno, dando espazo ás súas palabras. Creo que é capaz de buscarlle, de sacarlle, non sei como dicilo, a calquera cousa cotiá que o mellor nos pasamos por desapercibido, non? Ele é capaz de buscarlle algo, de sacarlle algo. O libro é, segundo o autor, fácil de entender. Nace coa finalidade de axudar a iniciarse na lectura e fomentar este hábito. Ben, xustamente quería un libro de linguaxe fácil de entender, pois isto, que se dean conta. Dicían tamén outro día que recomendaran este libro a unha persoa adulta que dicía que na súa vida que lera 3 libros só. Pois que ese tipo de xente se poida atrever e chegue a fin e diga, pois si podo, o sea, si podo, entón por que non vou poder con outras cousas despois? Por iso, Jorge Fernández buscou con Carnívoras e Domésticas axudar a xente de todas as idades a perder o medo a ter un libro nas mans. De que sempre dá medo de mercar unha novela e despois lees 10 páxinas e volves a ela 5 meses despois e sinteste fatal. Eu non quería isto con este libro. Entón, non sei se é propio dunha xeración, pero eu descubrín, incluso esta semana escribíame algunhas persoas, un par de persoas, dicíndome tiña un bloque de lector e estou probando con este libro e estáme gustando moito e entón como que me anima a seguir lendo incluso outros libros e a mí iso pareceme moi chulo.